¡Qué aburrido! Sensual. Un movimiento sensual. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. ¡Bomba! Sensual. Un movimiento sensual, Sensual. Un movimiento muy sexy, Sexy. Un movimiento muy sexy, Sexy. Aquí se viene son las 5 de este baile que es una bomba. Para bailar esto es una, para gozar esto es una. Todas las mujeres que bailan, todas las mujeres que bailan, todas las radios Ave María Purísima. Discotecas no joden, toda la gente lo baila. A ver, por Deus, Padre Clemente, Así, é confesional. Así, así todo el mundo una mano al revés. Ave María Purísima. De pecado concebida. Hai 6 meses que non me confeso, Padre Clemente. Padre Juan, como é posible? 6 meses? Só tive un pecado en todo este tempo, pero érame imposible confesalo. Como vostede sabe, sin eso non hai propósito de pena. Estivo vostede todo este tempo administrando sacramentos en pecado? Sí, arrepiéntome de todo o corazón. De que se arrepinte de todo o corazón? Do pecado ou de ter estado a administrar os sacramentos? Das dúas cosas, padre. Non comprendo. Podía terse confesado de todos os xeitos. Se só é un pecado, a cousa non podía ser tan grave. Era un pecado que o facía todo o día, o mesmo pecado durante todo o día durante 6 meses, padre. Padre Juan, pero iso son moitísimos pecados. Imos ver. 6 meses por 30 días, 6 por 3, 18, 180. 180 pecados, padre. Onte e hoxe ya non lo fixe. Un mes de 28 días, febrero, si quitamos tres. Vale, da igual tres máis que tres menos. Non nos imos poñer aquí agora con papel e lápiz. Eu lo decía por si vostede quería facer la conta. Exacto. Deixémonos de contas e explíqueme de que se trata. Antes de todo, tenme que prometer que non vai enfadar. Como me vou enfadar? Estou administrando o sacramento do perdón ou vostede non se dá conta? Tive relaciones sexuais cunha monxa do convento da Pobra. Padre Juan, pero que me está vostede a dicir? Que tivo 180, o peor dos pecados é que unha serva de Deus. Veo, yo sabía que iba a poner así, por eso non me atreví a confesar. Eu necesito o voso perdón e o voso consello espiritual, padre. Pero como podo? A carne débil, padre, ya o di a Biblia. Sí, pero tamén di que hai que aguantarse como nos aguantamos todos, ou vostede que pensa? Por certo, con que monxa foi, se pode saber? Ah, fue con Sor Adela. No sé si ya conocerá, una alta guapa con un par de... Calle, calle, con Sor Adela, encima. Hombre, una vez encima, otra vez debaixo. Padre, eses detalles non son relevantes. Isto é demencial. Todo o que me diga es pouco e arrepiéntome de todo corazón. Espero que sexa verdade, porque xa sabe vostede que se segue preso do pecado da carne non hai absolución posible. No, máis carne non, quero dicir que lo deixei, non o volvería a facer, padre. Ben, nese caso, e se hai arrepentimento sincero, Deus é misericordioso e... Só hai un problema, padre, e por eso necesito voso consello e voso perdón. Un problema? Que problema? Non estará embarazada? No, Quique, no es eso, gracias a Deus. Es que ela di que está enamorada, enamorada de mí. E vostede comprende, e non quere deixalo. E díxolle vostede que por ese camiño vai ao inferno. Bo, díxele de todo e nada. Mire, padre, isto non será unha broma de mal gusto. Que máis quisiera eu, padre? Con la preocupación non podo dormir, non podo comer e moito menos carne. Ela di que non quiere deixarlo. Non saben los escándalos que me monta. E non sabe usted como son as mulleres. Para saber como son as mulleres tampouco fai falta comprobalo con a vostede. Vale, ademais, Sor Adela non é unha muller, é unha monxa. As monxas tamén son mulleres, igual que nós somos homes e tenemos nosas debilidades. Elas tamén son de carne. Vale, xa, de tanta carne. O máis importante agora é separar o dela como sexa. Iso digo, padre, eu necesito o voso consello, si no, ya sabe, a condenación eterna. Pois podía ter pensado antes e teríamos aforrado moitos quebradeiros de cabeza. A carne débil. Vale xa de tanta carne. Vaime facer vomitar. Déixeme pensar. Póñaseme aí de rodillas. As misións, non hai outra solución. Ten que ir ás misións. As misións no, padre. Tengo mala saúde, o viaxe a mala alimentación. Ela, home, digo ela. Ah, sí, ela, ah, sí, claro. Que tiene espíritu misionero. Gústanlle mucho los negriños. Pode ir a Nixeria. A Nixeria ou a Camerún. Elí son moi necesarias agora. Tiven eu un pequeno problema fai anos tamén, cunha monxa tamén, nada grave, por suposto, non como a vostede. Pero andaba detrás de min e antes de que a cousa pasase a maiores, consultei co padre superior e acordamos o traslado a Camerún. El, ademais, agradecerá, non agora, claro está, pero máis adiante darase conta do inmenso favor que lle facemos. Total, que son os anillos de sacrificio comparados coa salvación eterna? Nada de nada. Non se preocupe, vamos ir falar co pai superior, non se preocupe. Non se preocupe. Gracias, padre. Agradezo con todo o alma. Bueno, rece tres Ave Marías e un Padre Nuestro. Ego t'absolvo in nomine Patri et Filii Spiritus Sancto e deixo unha ducha de paso.